Porque, naturalmente... Isto así? Claro, que naturalmente está acabado, non hai animales. Entón, para que estes señores iban comprando escopetas e pagando a licencia federativa, oi, que en Galicia é 1 millón de euros que vai para a Federación Gallega de Caza. Pois hai que darlle facilidades. E como que importa o diñeiro, pois faise a vista gorda, deixase que estes señores fagan o que lle dé a gana. E cando vai alguén dicirlle, mira, na miña finca non podes cazar porque está segregado do Tecor, é un refugio de fauna, eso é como se lle inventaran a nai. Cazan toda a vida na tua finca, nunca dices nada, e onde dices, mira, que eu saquei a finca do Tecor, se fala a favor, non caces aquí. Bueno, os cas non saben ler, pecha a finca, non conocen, nin conocen a lei de caza. Como vai funcionar esa xente respetar as normas se non as conoce? Pensan que o can que pode entrar libremente nunha finca, pensan que usted para ter unha finca que non se pode cazar, que hai que pechala. Unha finca pechada está pechada, non se pode entrar nela. Ahora, un refugio de fauna igual que un Tecor hai que señalizalo, é unha normativa, está señalizado. Non, pois veñen chica disculpa de que cerre ou que os cas non saben ler. Claro, así despois cando os pilla a Guardia Civil, plaf, quiniela. Este ano pillaron a 7, ali na nosa zona. Por andar cazando nos camiños, en día de niebla, por andar en os cas nos refugios de fauna, porque están acostumbrados a que nadie lle diga nada, e claro, pois, vacilan, e ao vacilar ven a Guardia Civil e paz. Claro. Ben, pero non só de caza queremos falar, porque tamén a Asociación Ecoloxista Matar por Matar Non se preocupa por o medio ambiente. Estáse a falar moito, mandáronse notas, pois de Maside, do Concello de Maside, non? Conteme vostede que está pasando ali. Bueno, se dicía antes que nos dedicamos a outras cousas, igual que os raposos están se dedicando a outras asociacións agora, afortunadamente, verdad? A ver se o podemos deixar, porque hai xente nova que se vai encargando destas cousas. Sí, claro, para coller o relevo, non? Claro. Entonces, como o ano tamén é moi largo, unha asociación ecoloxista pois ten unha serie de compromisos que prácticamente son ineludibles, o sea, porque che van cobrar. Bueno, vos que falades desto, por que non falades daquelo? Entonces, casi nos sentimos un pouco obligados, primeiro, para ter actividade o ano inteiro, non tería sentido ter actividade solamente na época dos campeonatos do zorro, senón porque, bueno, son cousas que doen, e se tes unha asociación ecoloxista, pois o mínimo que tens que facer é pronunciarte sobre certos asuntos. E asuntos nesta nosa zona, para se pronunciar, todo o mundo sabe que non faltan, verdad? En Maside pasan moitas cousas, pero pasan en Maside, no Carballiño, están interrelacionadas, que esta vida todo é un ecosistema que todo está relacionado, como na naturaleza, non? Ahora mismo en Maside hai varios problemas. En Maside agora están peleando co tema da planta de compost das Fonteiñas, que está Maside e Carballiño, pero están peleando porque resulta que quen está facendo o tema do compost é o alcalde decía que é do PP. Entón resulta que en Maside agora decidiu a Xunta de facer 3 centros de tratamento de lodos fecais. Lodos fecais é o que sale destas historias que puxeron nos pueblos, que non son depuradoras ni nada, é unha chafallada. Unha chafallada porque a máis se dá mantenimiento, bordan, sale toda a porquería por ríos. Bueno, os ríos xa van contaminados desde aquí, desde a súa orixe, por causa deso. Entón, as que limpan, e se un día chegan a limpalas todas, pois a onde se bota eso? Esos son os lodos fecais, o sea, o que sale deses depósitos de aguas residuales, non? Que hai nas aldeas. Entonces, antes, pois tirábanas en calquera sitio, e, bueno, había un pouco de descontrol. O que pretenden é tratalas e remexelas e tal, para oxigenalas e para que fedan un pouco menos e tal, bueno. En fin, eso hai, non son especialista neso. Sei que vai haber 3 plantas, unha en Xinzo, outra no Barco de Valdeorras, dependendo das zonas da provincia de Ourense, e a terceira vai ser a daqui de Maside, que vai ser para tratar os lodos residuales, os lodos fecais. Pero xa está con certeza, non? Confirmado. Sí, non, xa está adjudicado e todo, eso está no boletín oficial da provincia, está na nosa página web, toda a documentación sobre ese asunto. Entonces, todos os lodos fecais da provincia de Ourense van ser tratados nesas 3 plantas, dependendo de onde veñan, pois na que lle quede máis cerca, non? Entón, aquí nas de Maside, que son 2 plantas, non é unha, son 2, van ser tratados os lodos fecais, pois, do noroeste da provincia de Ourense, non? E claro, o curioso de todo eso, para que vexas, do que falábamos antes, das cacicadas e de todo eso, está o Concello de Maside e o de Carballiño, que son do PSOE,
armando la Marimorena co tema das fontaíñas, que é unha planta de tratamento de compost, e, sin embargo, non se di nada dunha alloada da dimensión da que se vai poñer en Maside. Porque, ademais, se a planta das fontaíñas está cerca dos pueblos, as plantas de tratamento de lodos fecais está ao lado de Maside, pero pegado, está a menos de 300 metros de Maside. E cando se aprobou eso, que foi o 18 de junio do ano pasado, o pleno do Concello aprobou esa historia, puxo na acta de que os traballos desas plantas, porque xa hai que tener camións cargados de todos sabemos o que, baleiralos aí dentro e pois remexer aquilo todo. Bueno, que se fixeran durante a madrugada para evitar os malos olores. Eso pono na acta do pleno de Maside. Esa acta nós tuvemos que conseguir, que esta é outra historia, unha cousa que é totalmente pública, que se pon nos tablós de anuncios. Nós fomos ali a Maside procurar esa acta e estaba o acordo que tomara a corporación para se manifestar e se mobilizar en contra da planta de compost das fontaíñas. Estaba o tema das casas estas sociales pos gitanos, que se outra, 28 millóns de pesetas cada casa, tela marinera, creo que son 4.300.000 euros para 25 casas. Fixos a conta, 28 millóns vai salir cada casa. O sea, eu penso que non hai ningún piso no Carballiño que valga 28 millóns de pesetas, non? E eso todo o mundo sabe que é imposible. O sea, nadie vai gastar 28 millóns de pesetas nunha casa para un gitano. Non o van facer, o sea, está no claro todo o mundo. Que é o que pensan facer con eso? Pois xa veremos, pois igual que fixen aquí no Carballiño, non? A página web, que sei que valeu 27.000 euros, pois non, a página web vale 1.000 euros. Entonces non sei que página web foi ese, nin como fixeron. Ou que gastaron no servicio informático da policía local 60.000 euros, 10 millóns de pesetas. Pois é imposible, todos sabemos que non valen 10 millóns de pesetas un programa informático por moi complejo que sea, e menos o da policía local. Bueno, vostede non ten pelos na lengua, eh? Non, pelos na lengua non, hai o que hai, están aí os letreiros ao lado do ayuntamiento. 27.000 euros unha página web, que aquí sei que houbo tiendas do Carballiño que se ofreceron a facela traendo xente de fora para facelas, e dixeron, bueno, dixeron a min, presentamos ofertas con medo de que nos criticaran por poñelo moi caro por 4.000 euros e 5.000 euros. Así que 27.000 euros xa me contarás que página web. Bueno, ao que iba, fomos ao Concello de Maside procurar esa acta dese pleno para ver se era verdad, porque fixeron unha cousa desa e preguntar aos veciños. E despois de armar a Marimorena co asunto de CEA. Isto é imposible, o sea, como esta xente iba a armar eso co tema de CEA e facer unha cousa destas en Maside sin dicir nada aos veciños. Pois non la quixeron dar. Non houve maneira de que nos entregaran unha copia da acta. Témola porque nos la mandou alguén. Ocultamente, de forma anónima, fixeronla chegar. Ahora, no tablón de anuncios si estaba as casas sociales dos gitanos, estaba a acta do pleno de que se acordou de que o Concello de Maside que se iba a mobilizar contra a planta de compost. E unha cousa que nós lle pedimos por escrito oficialmente que teñen obligación de non la dar, negáronla. O sea, hasta que punto esta xente... Negaronlla ou non respostaron? Pero non, respostaron que foi ali 3 ou 4 veces. Dicíame o secretario que fora a falar co alcalde. Digo, señor, eu vivín en Madrid, vivín en Vigo, eu vou a un sitio, presento un escrito, dame unha resposta. Non vou falar co alcalde ten outras cousas que facer. Que teño que ir ca burriña, sacala, meter debaixo de brazo, señor alcalde, se me fixera o favor. Non tiña por que facer nada deso. E non la mandaron, e nos dixeron onde estaba, e hasta hoxe non nos deron copia desa acta. Xa digo, témola, pero por que non la quixeron dar? Por que non se fixo a comisión de investigación dos casos do Carballiño? Porque algo hai que esconder. Cando non hai nada que esconder, pois a xente, pumba. Entonces, en Maside, ahora mismo están pasando unha chea de cousas. E pasaron outras moitas, porque ali detrás do campo de fútbol de Maside hai un letreiro que di que lle compraron este señor que ten as flores, o Jesús, 50.000 euros para ajardinamiento, non sei que, de Maside, que eu non sei en que gastaron 50.000 euros, porque agora hai un burato ali na calle principal que están botando as cañerías toda a agua para fora, e en Maside, sin embargo, gastan 50.000 euros en casi 10 millóns de pesetas en flores, ou gastan 90.000 euros nunha marquesina ali na Plaza Maior de Maside, onde hai unha casa maravillosa, unha iglesia, a casa do Concello, metenlle aquí l'armatosta ali no medio, que iban quitar, pero de momento vai quedando. E depois resulta que as tuberías reventan ali e fundes a calle do Carballiño.
Isto é o que temos aquí no noso pueblo. Como non imos falar disso? Pois son cousas que afecta a calidade de vida dos veciños, afecta porque hoxe as aldeas terían que vivir deso, vender eso a calidade de vida. O sea, usted que quere vivir nunha zona industrial, non sei que tal, vai usted vivir a San Ciprián de Viñas. Que quere vivir nunha cidade con moitas carreteras, vai usted vivir a Ourense. Ahora, o señor que vai a vivir a unha aldea, que sepa que non lle van colocar ningún parque industrial, ninguna autopista, ningún AVE, ninguna planta de tratamientos de lodos fecais diante da casa. Entón, o pouco futuro que teñen as aldeas hoxe en día, que é vender ese tipo de calidade de vida, estánlle arruinando, porque nadie ten a certeza, nadie ten a seguridade xurídica de que vai a facer unha inversión nunha aldea buscando calidade de vida, sosego, tranquilidade, escapando da cidade, porque depois chega estes desarrollistas de provincias que temos por aquí, digo, que máis idea o Concello de Ourense que ten máis infraestructuras, manda. O sea, que ten o AVE que pasa por ali, ten a autopista que tamén pasa por ali, arrasando o Concello, a xente que vivía xa escapou para outro sitio. Tiñan o Puzo do Lago, que sei que querían facer unha macro urbanización, que dai penso que ve o tema da autovía, porque do enlace, porque era para facer un hospital comarcal no Carballiño, e ao final gastaron esos cartos os mesmos que pediron firmas, porque no ano 99 andábanse pedindo firmas, cando gobernaba ainda Fraga, para facer un hospital comarcal no Carballiño, un servicio de ginecología, que hai que ir a Ourense, todo eso, como hai en Verín e por aí, pois andaron pedindo firmas os da oposición, que era o PSOE naquela época, para facer un hospital comarcal en Carballiño. E ao final gastaron 60 millóns de euros, que son 60.000 millóns de pesetas, en facer un enlace da autopista, que tamén pasa por Maside, que ven ao Carballiño. O sea, Maside ahora mismo está arrasado de infraestructuras que simplemente destroen o seu territorio e non lle dá beneficio ningún. Dice, no, que a autovía, o enlace, ese gran adelanto que salía o alcalde do Carballiño, de Maside, un enlace. O enlace agora resulta que a xente do Carballiño, en vez de comprar a xente de Maside, en vez de comprar a Maside, ven comprar ao Carballiño. Están cerrando comercios todos os días. E resulta que a xente que compraba no Carballiño, agora vai a Ourense. Bueno, o sea, eso aí foi a ruína para Carballiño, foi a ruína para Maside, foi un tremendo beneficio, pois que especulan e fixeron todos estes edificios que está o Carballiño salindo na prensa como exemplo de urbanismo salvaje, eses foron os que ganaron con eso. E o pequeno comerciante arruinouse porque xa digo, ahora a xente vai comprar a outro lado, pero é que a xente sabíao. A xente sabíao porque xa se fixo a A6 que vai a Madrid, aí, pois ahora, 30 e poucos anos, ou casi 40, e todos os pueblos que había, que paraban os camioneros, Verín, Xinzo de Limia, Tordesillas, Medina del Campo, todo eso morreu, e todos os negocios que había morreron. Entonces, Maside sí, está cheo de infraestructuras que sí, só falta que lle metan máis, non? Pero qual é o beneficio que lle dá? Se só lle dá prejuízo, só pasa por ali o AVE, pasa por ali a autopista de Santiago, eso non lle dá beneficio ningún, pois presumen, non, somos os que temos máis infraestructuras, é que ganades con eso. Unha ruína, que a xente non veña a vivir aquí porque a xente da cidade non quere saber de autopistas, nin de AVE, nin de barullos. Bueno, pois é a opinión de Xulio.